rizo, bello gastado, de un tamaño aproximado de dúas veces a longitude dun home. Está pintado e foi chamuscado polo lume hai moitos anos. Un obxecto que os crentes tomaron como signo enviado polo cejo. É a Sala Santa de Turín. Esta imaxe borrosa da parte anterior e posterior do corpo dun home foi venerada durante séculos na Catedral de Turín como a do mesmo Xesucristo. O centro do prodixio deste sudario é a cara, da que se di que foi impresa milagrosamente mentre o seu corpo xacía na sepultura á espera da resurrección. Que mellor evidencia para este milagre que a propia cara, que revela todos os seus detalles cando se contempla como un negativo fotográfico. Recentemente, uns centímetros de tecido procedentes da saba foron sometidos a análises en laboratorios de Inglaterra, América e Suiza para determinar a súa idade mediante o método do carbono. Os resultados destas probas indican que a saba non é auténtica, non procede do século I, en tempo de Cristo, senón que a súa orixe está na Idade Media. Cal é a verdade que hai detrás do misterio do sudario de Turín? O enigma da saba santa. O problema da saba non se pode explicar como algo simple de fácil resolución. A súa orixe medieval aínda crea máis dificultades, pois como un falsificador antigo puido idear unha imitación tan boa que ata agora desafiou a dúcias de científicos modernos. Por que as comparacións entre a cara da saba e as primitivas imaxes de Cristo suxiren que esta é realmente antiga? Como se explica a existencia desta impresión auténtica e actual análoga á da saba? Poden as probas realizadas nunha tumba de Xerusalén excavada na rocha demostrar que o mero feito do enterro de Cristo poida dar lugar á creación dunha imaxe nun sudario? Este programa fixe un seguimento dos encargados da custodia da saba e levou a cabo os seus propios experimentos nos últimos 7 anos. A parte dos resultados dos últimos experimentos, que outras probas existen de que a saba non fora a de Cristo? O primeiro lugar onde acudir é a pequena aldea de Lery, preto de Troyes, en Francia. A primeira aparición pública da saba remontase a este lugar arredor do ano 1350, da man da familia dun cabaleiro chamado Godofredo de Charly. Isto encaixa sospeitosamente ben, coa data que os resultados da proba do carbono lle atribúen ao lenzo. O pazo da familia Charny estaba situado nunha illa defendida por un foso. Foi aquí, e non en Xerusalén, onde se creou a saba. Non é unha cuestión fácil de responder, pois a pista perdeuse. Sen embargo, para Ian Wilson, autor dun libro moi celebrado sobre a saba, esta aínda existe. E de regreso a Lery, fainos un pequeno descubrimento. Esta pedra é todo o que queda do que algún día foi a casa de Godofredo de Charly, o primeiro lugar histórico onde se pode situar con seguridade a saba. A uns 100 metros de aquí estaba a capela de madeira onde Godofredo de Charny expuxo a saba por primeira vez e que desapareceu tamén hai moitos anos. Todo o que temos é este medallón en París que parece mostrar unha das exposicións da saba nos tempos de Godofredo de Charny. Pouco despois, o bispo local denunciaba que a saba era falsa e o artista coñecido. Así pois, un falsificador medieval ben puido creala. Pero o problema está en como se plasmou a imaxe na saba. Hai 6 anos este equipo consultou a un artista e a un instituto de investigación textil para que deran unha explicación acorde coa época. Na imaxe original non hai pintura, senón que en realidade foi provocada pola descomposición parcial das fibras de celulosa. Dr. Brian Sager. O noso problema foi atopar algo que reproducira isto sen deixar rastros, porque non encontramos restos de materiais como proteínas, ións de metal ou pigmentos de ningún tipo, coa excepción de calcio, que aquí existe en grandes cantidades.
Probamos diversos materiais que coñecemos de experiencias anteriores. Degradamos celulosa deste xeito e ao final conformámonos coa lume, un material ampliamente usado polos artistas nos tempos medievais. A artista Susan Hilton necesitaba un pigmento que lle deixara ver o que estaba pintando. Escolleu Pau Brasil, moi usado xunto coa lume, e tan popular na Idade Media que mesmo chegaron a chamar así ao país. Mestúrase con auga, férvese. Filtran os pousos e logo evapora o líquido para obter un pigmento perfecto. Susan utilizou como lenzo un material moderno especialmente tecido para semellar a auténtica saba, e encolado con goma arábiga, sustancia que ao igual que a saba tamén contén calcio. Por último, mesturando máis goma arábiga e alume, conséguese o pigmento de Pau Brasil. O resto dependía da habilidade artística de Susan. Aquí cabe plantexar unha pregunta evidente. Se un artista tratase de pintar a imaxe que deixa un corpo baixo unha tea, por que facelo como un negativo? Creo que o artista puxo máis pintura naqueles puntos que ian estar máis en contacto coa tea, como as cellas, e así automáticamente conseguir unha imaxe negativa. Seguro? Botemos unha ollada. Impresionante. Sae un negativo. Uns toques finais de sangue engádenlle unha chisca de color. E o producto terminado someteuse a un breve proceso de embellecemento. Sabemos que a saba foi lavada no século XV para, segundo crían, comprobar a súa autenticidade. Probablemente usaron carbonato sódico para eliminar as manchas máis persistentes como as do alume ou as do Pau Brasil. E despois de seco, vela aquí o resultado. Distínguense ben a distancia, pero a medida que nos achegamos, vense cada vez menos, igual que na auténtica saba. Químicamente desapareceu todo, agás o calcio e o ferro, como na saba. E o efecto atinxe exclusivamente a superficie do material, mesmamente como na propia saba. A saba ben puido facerse deste xeito. A pesar da crenza popular, os grans de polen que se sacaron da superficie da saba non demostran que estivera nunca en Israel. Hai 10 anos, Max Frey, un criminólogo suizo, identificou 10 grans de polen da saba como procedentes en lugar a dúbidas de Terra Santa. Debido a que os grans de polen teñen formas particulares, Frey afirmou poder identificar con precisión as plantas das que proviñan. Plantas como a Cigophyllum dumosum, un arbusto que únicamente sae da Palestina. Ou a Caparis espinosa, que crece en grandes matas nos muros da propia Xerusalén. En realidade, os grans de polen poden identificar normalmente só os grupos de plantas, non as especies individuais. Este deuse Frey nas súas conclusións? Tomemos, por exemplo, o tamarisco. Todas as especies desta planta teñen grans de polen similares e atópanse desde Irán ao sur de Europa, lugares estes distantes de Xerusalén. As fermosas caparis que nacen nos muros mostran como Frey, que non era un especialista, puido fácilmente identificar os grans de polen de maneira equivocada. O polen das caparis pódese confundir fácilmente co da uva de can ou a Solanum nigrum, que tamén se dan en Europa Occidental. E a Cigophyllum ten un polen que mesmos expertos con coñecementos específicos encontran difícil de distinguir do da linaria. Eliminou Frey todas estas alternativas? Por que non manifestou atopar un grande polen concreto que debería estar ali? O científico Uri Baruch. Como poden ver, as oliveiras son moi comuns hoxendía en Israel e aínda eran moito máis na época de Cristo. A oliveira produce grandes cantidades de polen que se adapta moi ben á polinización por medio do vento. Este transporto a moita distancia e é moi sorprendente que non se atopara nin sequera un só gran de polen de oliveira na saba. Non hai polen de oliveira aquí? Non é difícil atopar razóns convincentes para negar a autenticidade da saba,
pero é igualmente difícil botar por terra aqueles argumentos esgrimidos na súa defensa. Para moitos crentes, a antiguidade establecida científicamente non modifica a evidencia das orixes do sudario dun home que saiu dun soto de oliveiras e partiu cara a morte na horta de Getsemaní. E agora vayamos á propia imaxe. O rostro é naturalista. Non está representado no estilo tosco empregado por outros artistas medievais. Ainda así, sería moi difícil para un falsificador, incluso conscientemente, evitar as influencias artísticas do seu tempo. Aquí, as marcas dos cravos que sostiveron a Cristo na cruz están nos pulsos. A confirmación desta técnica homicida na que os cravos soportaban o peso do corpo non foi posible para a arqueoloxía de 1968. Nas imaxes religiosas da Idade Media, os cravos van colocados xeralmente nas palmas da man. Como é que un falsificador puido adiantarse ao seu tempo con esta precisión? Aporta a Saba algún novo sentido ao feito de que os captores de Cristo se burlasen del? En Carolina do Norte entrevistamos ao Dr. Alan Wanger, catedrático de psiquiatría na Universidade de Duke. Queremos encontrar unha explicación para un antigo descubrimento na Saba. Hai moito tempo que se advertiu que houve unha caixa aquí, na fronte. É un curioso V que baixa polo nariz. Cremos que isto representa a imaxe da filacteria ou dunha caixinha de oracións que os xudeus ortodoxos levaban na fronte en certas ocasións. Este é un modelo que está basado no que descubrimos na Saba, en o filacterio do século I que se atopou. Ten unha caixa central con 4 compartimentos que conteñen escrituras no seu interior, un soporte e unha correa que vai arredor da cabeza. Así é todo, aínda cando está colocado, seguimos vendo V sobre o nariz. Cremos que a explicación disto está en que temos unha situación única representada por este modelo, na que o frente do filacterio foi arrincado a mantenta co obxecto de deixar que caesen os paquetes de escrituras. Cremos que este é un acto deliberado de profanación que coincide co relato bíblico de cando se burlan da condición de xudeu de Xesús. Quen podía ser tan coidadoso no medievo para engadir este obxecto a unha falsificación? O pé das montañas rochosas xorde un experimento para demostrar que as fibras secas da imaxe da Saba son exactamente o que se podía esperar do modo en que foi enterrado Cristo. A irmá Demian é monxa carmelita en Salt Lake City. Tamén é unha arqueóloga profesional experimentada. Estaba eu aquí sentada no meu escritorio mirando unha fotografía da Saba esperando comprender algo sobre o mecanismo da imaxe, cando entrou a miña axudante e empezou a mirar nas fotos comigo e mencionou que a persoa de quen quedou estampada a imaxe na Saba debía ter unha febre terrible, e dali a un minuto de decir isto todo empezou a ter sentido. A irmá Demian Secadra foi a primeira persoa que pensou en consultar a un experto acerca da temperatura dos corpos humanos despois de morrer. O director de pompas fúnebres local, Mike O'Donnell, deixou unha braiada coa nova de que os corpos poden quentarse. A mellor explicación disto é que a morte das células ten lugar máis tarde e que estas aínda están activas. E a pesar de que o proceso metabólico de enfriamento natural xa cesou, o corpo pode acadar temperaturas superiores aos 43 graus centígrados. Parece case increíble. E nos de feito comprobamos moitas veces no noso traballo que o corpo en realidade quenceuse despois da morte. A maioría da xente cree que enfría de contado. Despois de 10 anos de experiencia como embalsamador, comprobei que estas circunstancias ocorren. Podolles dicir que un día normal, que eu me sinto ben e calculo que a miña temperatura é de 36 graus centígrados ou por aí, ás veces cando toco algún cadáver e o preparo para o proceso de embalsamamento, noto que sen dúbida está moito máis quente que a mí. Unha segunda causa do aumento de temperatura pode ocorrer xusto antes de morrer. Unha subida de calor pode danar seriamente os atletas cando traspasan o límite. O esgotamento, a falta de rego e un esforzo extremo elevan a temperatura do corpo a niveis peligrosos. Ir cangado coa cruz ao calvario e a propia crucifixión poden igualmente causar esgotamento por subida de temperatura.
A irmá Demian decidiu que a mellor maneira de comprobar os efectos da temperatura corporal elevada sobre a química dun cadáver nunha tumba era facer a prova no propio Xerusalén. Preto das antigas murallas da cidade, ela e máis o seu colega arqueólogo Dr. Jim Strange coñecían o lugar axeitado. Así era o sepulcro de Cristo hai case 2000 anos. Silencioso. Abandonado. O Dr. Strange e a irmá Demian tiñan unha tumba. Por que non utilizar un cadáver real para facer as probas? En primeiro lugar, necesitábamos simular unha febre post-mortem. Iso significaba que había que quentar o corpo de dentro para fora, é dicir, mecánicamente. E iso é verdadeiramente moi difícil de facer cun corpo humano, como poden supoñer. En segundo lugar, había problemas de tipo ético, legal, etc., para experimentar cun corpo humano. Polo que ante problemas tan complexos, resultaba moito máis fácil utilizar un maniquí médico. O Dr. Strange repite o experimento na tumba. Primeiro rocía o maniquí cunha solución de sudor acedo. Despois, ele e a súa esposa Caroline enchen da auga quente o corpo baleiro. Isto fai que a temperatura suba a 46 graus centígrados, igualando así os supostos efectos da onda de calor e da febre post-mortem. Os pulsos e os noelos están atados na mesma posición que mostra a saba de Turín. Agora, moves o corpo con cuidado para depositalo na sepultura de terra caliza. Antes de o abandonar o silencio do sepulcro, rocíase de novo. Esta vez cunha mestura de sangue, mirra e aloes. A mirra é unha especie que aparece na saba auténtica. E isto é o acíbar, o extracto vegetal dos aloes. Os seus residuos escuros encontranse nas propias tumbas. Todos eles xogaron un papel na química que seguiu a crucifixión. O último paso dao a señora Strange, ao asegurar o sudario cunha piola de algodón. Un extraño sentimento empezou a afectar ao matrimonio Strange. Non estaban levando a cabo unha mera prova científica. A eles pareceulles estar enterrando a un home. Pasou un día. E o corpo do maniquí acabou por enfriar. Estamos observando os resultados do experimento. Este é o número 4. É o último sudario. Estamos vendo a imaxe da parte posterior do corpo do home. Sei que para o ollo humano parece algo confuso, pero o que estamos vendo é un corpo humano desde os hombros de cospés. A imaxe formase exactamente como a do sudario, é dicir, debido á deshidratación da propia fibra. A imaxe parece pouco convincente e carece de todos os detalles da saba. O Dr. Strange sostén que químicamente as dúas son o mesmo. O noso único propósito era comprobar a hipótese de que existía un proceso natural de formación de imaxe no propio enterro. É dicir, que se poñemos un corpo acedo con febre post-mortem nun medio alcalino, obteremos unha imaxe. E así foi. Polo tanto, sacamos a conclusión de que a saba de Turín, dado que a súa imaxe parece estar formada de idéntico modo, sen procedementos extraordinarios, pode ser auténtica. A irmá Demian cree que os resultados coinciden exactamente cos acontecementos precipitados que seguiron a morte de Cristo. O primeiro é que ao estar próximo ao sabat, o seu corpo foi enterrado rapidamente sen lle dar tempo a enfriar. O segundo é que o corpo non se pode lavar, nin se poden eliminar del todos os ácidos que por forza se producen nunha morte traumática. Iso combínase co medio alcalino da tumba que logo reacciona co calor do corpo formando a imaxe. O último punto sería que o corpo ten que ser enterrado nunha tumba de pedra caliza. A maioría das persoas que crucificaban durante o século I enterraban nas en tumbas abertas na terra e aí non se dan as condicións
nin no contacto nin na sustancia para formar unha imaxe. Por tanto, o noso traballo pon de relieve que a saba é auténtica porque esa é a teoría da imaxe. Cadra con todas as circunstancias que rodearon a morte de Cristo. Estes resultados non parecen crear un caso perfecto, pero é importante que exista unha imaxe sen ter en conta que coincida químicamente coa da saba. Sen embargo, se creen que a saba tivo a súa orixe en Xerusalén, onde estivo durante 1300 anos. Unha teoría segue a súa pista na cidade de Edesa, en Turquía, e logo en Constantinopla, antes de chegar a Lerik. Unha vez en Edesa, a suposta saba perdeuse de vista para volver a rexurdir no ano 525 d.C. Segundo Ian Wilson, o novo impacto que produciu esta cara supuxo que os artistas cambiasen o modo de retratar a Cristo. O raro é que antes do século VI, Cristo aparece representado case sempre sen barba, totalmente diferente a como recoñecemos hoxe. A partir daquela, a imaxe de Cristo é diferente. Remontándonos a aqueles tempos, encontrámoslo representado de forma consistente, con pelo longo, barba, unha semellanza recoñecible, con marcas que podemos identificar coas da saba. O doutor Wanger tamén suxire que no século VII os retratos de Cristo con barba xa eran copiados da saba. Compara a súa cara cunha dunha pintura antiga usando un sistema de filtros dobles Polaroid. Estes mezclan as imaxes nunha pantalla. As semellanzas entre as formas das dúas caras e as posicións dos narices, cellas e orellas son boas de determinar. O doutor Wanger observa a cara de Cristo nunha moeda bizantina acuñada no ano 692 d.C., que aquí aparece montada nun aro. E fai coincidir os rasgos principais das dúas caras. Ademais, afirma atopar máis de 200 semellanzas menores, puntos de congruencia, tales como as manchas de sangue da saba. É interesante observar que no sudario hai manchas de sangue encima da orella, e a medida que observamos facendo xirar o filtro, descubrimos que o mezclador incorporou con moita exactitude esta mancha de sangue dentro dos rizos do pelo. Cando observamos as cellas, descubrimos que están moi ben aliñadas entre as dúas. O nariz da moeda está deteriorado e non está a nivel, pero vemos que a boca sí está tamén, así como a barba e mal o bigote. Se miramos na saba, vemos que na zona do pescozo hai un pregue que cruza por aquí. Se facemos ir ao filtro, vemos que este pregue se incorpora nitidamente ao colo do manto de Xesús. Esta é a primeira moeda coa cara de Xesús. E entre os dous rostros atopamos moitos destes puntos de congruencia que nos levan á conclusión de que o artista mirou directamente a saba e a utilizou como modelo para facer esta magnífica reproducción. A técnica do doutor Wanger non foi comprobada por expertos forenses. E, ou a moeda foi copiada da saba, ou a saba foi copiada da moeda. Pero aínda hai outra prova perturbadora no caso de que o doutor Wanger teña razón. As zonas circulares que hai na saba encima dos ollos de Cristo poden ser marcas doutras moedas colocadas ali para manter os ollos pechados despois da morte. O aumento da computadora sobre a zona dos ollos revela marcas extrañas na superficie do lenzo. O doutor Wanger cree que pode identificar esas marcas. Esta é a moeda de Poncio Pilatos ou algo moi cativo. Nela ves un báculo moi característico e algunhas das letras. Se achegamos a imaxe, vemos que estas mostras características son similares na saba e na moeda. Aquí vemos estas letras que pon de relieve a computadora e distinguimos a letra C. Se facemos ir a la imaxe polarizada, vemos que a C da moeda coincide virtualmente con este, e iso tendo en conta que estas letras teñen aproximadamente 1,5 milímetros de altura. Na moeda, a arista esquerda do A está erosionada, pero a dereita manténse o igual que a barra.
E a medida que rozamos a imaxe da saba, vemos que a comparanza con esta é exacta. A seguinte letra da saba é o I. E a medida que rozamos, vemos que esta tamén é moi congruente co que se ve na moeda. É interesante observar que na moeda hai un defecto na base do A, esta pequena zona redondeada que vemos aquí. E o tempo que xiramos o filtro para ver o que hai na saba, comprobamos que o mesmo defecto está patente na imaxe desta. Outras irregularidades que hai por aí tamén teñen as súas imaxes correspondentes na saba. Esta moeda foi acuñada en Israel por Poncio Pilatos no ano 29 d.C. Unha moeda do propio Pilatos acuñada xusto despois da crucifixión? Pero a identidade da moeda suscita dúbidas. Están realmente as letras nos ollos? Todas as probas sobre as orixes da saba son tan discutibles que se necesitan feitos novos. Pódense encontrar hoxendía en Inglaterra eses feitos en algo análogos á saba? Hola, Neil. Hola, Mary. Hola, padre. Deus o bendiga. Estás impaciente por tomar unha cunca de té, eh? O Hospital de San Joseph en Merseyside ocúpase dos moribundos e de persoas con doenzas terminais. O seu fundador é un clérigo católico, o padre Francis O'Leary. Falouche nel da viaxe a Roma, Margaret? Sí, falou. E como encontrou o Santo Padre? O contorno dun corpo que apareceu no hospital hai 7 anos coincide co da saba en moitas cousas. Agora xa non está soa. Igual que a saba, esta impresión do corpo morto dun home é borrosa, pero é unha imaxe permanente e visible sobre a funda de nylon dun colchón dunha cama do hospital. Mostra o contorno dun home ao morrer, deitado de costas, cunha man metida debaixo dunha nalga. Como se produciu isto? Igual que no caso da saba, ninguén o sabe. O paciente, Les, tiña 44 anos cando morreu de cáncer de páncreas. A historia do descubrimento destas marcas é tan confusa como a da propia saba. Cando levantaron a cama de Les, despois da súa morte, as enfermeiras pensaron que era unha mancha e intentaron sacala, refregando con antisépticos, pero as marcas non desapareceron. Contanolo o padre O'Leary. É extraordinario que se gravase esta impresión, porque o paciente xacía sobre unha saba de algodón e a imaxe traspasou unha sen mancha alguna. Poden ver que non hai sinais de mancha ninguna todo por aquí. Tamén é significativo o feito de que a cabeza repousaba nunha almofada e tamén quedou claramente definida. Polo tanto, a impresión atravesou en realidade a chaqueta do pixama, unha saba de algodón e no caso da cabeza, unha almofada, para quedar contorneada en liñas bastante claras sobre este material de nylon. Como se formou a impresión? William Cranston, catedrático de medicina no Hospital de Santo Tomás de Londres. Vin as fotografías da funda do colchón e tiven acceso ao historial clínico e ás declaracións da xente no momento en que morreu o paciente. É sabido que este home tiña un cáncer de páncreas. Eu comparto totalmente ese diagnóstico. O cáncer de páncreas, comúnmente, fai que a xente non elimine a orina. Hai probas no historial e nas análises do laboratorio de que isto era así, e de que este paciente estaba realmente mal. Daquela, podemos explicar esta distribución das manchas e como se produciron? Normalmente, todos nós perdemos cada día arredor do 1% dos glóbulos vermellos que circulan no sangue e fabricamos unha cantidade similar de glóbulos novos. Normalmente, eses glóbulos vermellos van ao bazo onde se separa o ferro da hemoglobina e forman un composto chamado bilirrubina, que é de color verde ou vermello. O que ocorre co cáncer de páncreas é que este recobre e obstrúe o conduto común da bile de maneira que esta bilirrubina se acumula no corpo e despois de filtrada pode aparecer na orina en grandes concentracións.
E esa é a razón de que a orina en moitos pacientes con cáncer de páncreas teña un color castaño escuro. Temos constancia por unha das enfermeiras que cuidaban do paciente que este morreu entre as 5 e as 5 e media da madrugada. No momento da súa morte expulsou un líquido castaño que polo demais non foi identificado. Se sufrise incontinencia de orina, esta tiña que conter unha grande cantidade de bilirrubina, que é verde ou castaña, e iso explicaría a distribución inicial da mancha arredor da zona do corpo. Pero como se pode explicar como rematou chegando ao pescozo? Unha explicación posible disto, ocórrese a min, é o feito de que o corpo se lle lavase entre unha hora e hora e media despois de morrer. E pareceme posible que parte da bilirrubina se espallase mediante esa acción, arredor do seu corpo, incluindo o pescozo. Únicamente no Reino Unido morren cada ano 7.000 persoas de cáncer de páncreas. Como é que ata agora nunca se viron outras marcas? É inusual este tecido de nylon? Non foi fácil dar cos proveedores das chairas de Lancashire, ás aforas de Darwin. Estes amosáronos un retal de nylon original que aínda conservan os armacéns e que veu a revelar feitos descoñecidos. O material é dun tipo chamado nylon 6 e vai protegido cunha fina capa de poliuretano resistente. O padre O'Leary levou o pano impreso para que o estudiasen os expertos do Instituto Shirley. Estes fixeron hai 6 anos unha réplica da saba para este programa. ¿Poderían solucionar este novo problema? Responde outra vez o doutor Brian Sagar. O primeiro que pensamos foi que este efecto viña causado pola capa de poliuretano que leva a funda do colchón. E ben, o suor ou outro fluido corporal fixo despintar o tecido de nylon, igual que cando se bota tinta diluída nun papel secante e esta se estende e se difumina. De maneira que intentamos averigualo utilizando un espectro fotómetro. Pero esta forma de análise mostra, para sorpresa do investigador, que o color non se despintou en absoluto. É o final da teoría número 1. Cando se observa a impresión no microscopio electrónico, xurden outras dúas sorpresas. A liña escura da impresión é invisible. A diferencia entre a mancha e o tecido non se ve. E aínda que o recubrimento do poliuretano que vai enriba das fibras pode distinguirse ben, este non está danado. Nesta vista lateral temos a liña branca e está en perfectas condicións. Isto non quere dicir que os líquidos non poidan penetrar no recubrimento a través do nylon. O recubrimento de poliuretano da base do tecido de nylon é moi fino en algunhas partes e, polo tanto, unha presión de non máis de 175 gramos por pulgada cuadrada é abondo para deixar penetrar os líquidos a través do poliuretano. Esta non supón máis presión que a que causaría o peso do corpo de Led sobre a súa man. Con esa información e cunha segunda funda de colchón, o Instituto tentou utilizar mans artificiais para repetir a impresión. As testemunhas declararon que Les estaba deitado sobre unha saba de algodón coa man sobre ela. E debaixo da saba estaba a funda de nylon. Para estar seguros da imaxe, usouse un tinte fidedigno. Este deixou unha mancha branca borrosa. Pero na funda de colchón que había debaixo non quedou marca ninguna. Que ocorre se non hai saba? A man soporta un peso que produce o mesmo efecto que se o corpo de Les estivese encima dela. Logo, déxase gotear o líquido arredor da man. Este estende arredor dos dedos por acción capilar. E 12 horas máis tarde temos o contorno dunha man humana que conserva unha notable semellanza coa man da impresión auténtica. E a mancha como impresión é permanente. Esta ten o mesmo aspecto que a impresión que deixara marcada o corpo de Les.
A permanencia conseguiuse porque o seu peso empuxou a man a través da cuberta de poliuretano e quedou gravada entre este e o nylon. Outro éxito para o Instituto Shirley. Pero como no caso da Saba Santa, a explicación é incompleta. Iso quere dicir que as testemunhas teñen que estar equivocadas respecto a que había unha saba sobre a funda do colchón. Unha proba posterior con bilirrubina fresca, tal como suxeriu o Dr. Cranston, produciu unha mancha. Pero se a impresión ten unha causa natural, por que ata agora o caso de Les é o único coñecido? A impresión apareceu aí só 7 anos. As testemunhas aínda viven para poderen responder. Disponse das provas médicas. A ciencia conseguiu penetrar nunha grande parte deste segredo, pero aínda non está totalmente explicado. Dunha maneira ou doutra, non hai provas dabondo para concretar algo completamente lóxico. Daquela, que esperanza hai de lograr unha explicación definitiva para a imaxe da Santa Saba de Turín, que a prova do carbono demostrou que non veu hai 2000 anos de Xerusalén? Este é un misterio que a ciencia non pode explicar. E respecto á propia Saba, o tempo está a terminar con ela. Polo que eu podo ver, por ser a conservadora dun museo que alberga tecidos antigos, a imaxe da Saba de Turín non vai durar outros 25 anos. O proceso da imaxe está causado pola deshidratación da celulosa no liño. Comparando estas fotos da Saba, esta tomada en 1935 e esta outra en 1978, vese que só en 47 anos a imaxe deteriorouse nun 50%. O que ocorre é que todas as fibras onde non está impresa a imaxe tamén se están deshidratando por un proceso normal de deterioro. Cando ese nivel de deshidratación abrangue o nivel de deshidratación da imaxe, esta xa non será visible nin recuperable.